Moi boas, vamos coas noticias doxe, vale? Que xa as fago tarde, a verdade é que me quedei todo o día, aínda estou algo de onte tirado no sofá. Vale. Nada, vamos a empezar polas noticias da ONU, vale? Véñennos a falar do Líbano e nos din Líbano, as vítimas dos bombardeos seguen baixo os escombros mentres Israel ameaza con atacar ambulancias e hospitais. Este é un modus operandi de Israel, vale? O atacar os centros sanitarios, a civiles e todo eso, vale? Pero simplemente como método, como modus operandi del, vale? A hora de levar a cabo pois estes eh, crimes ou como que iramos chamalo, vale? Simplemente son pois asesinatos en masa, vale? Dun psicópata. Pois como ven o dicían outro día, vale? Solo nos queda confirmar que coma carne humana para que sexa Aníbal Lecter, vale? Non mostra ningún tipo de piedade nin de simplemente sentimentos humanos normales, vale? O número de nenos mortos ou feridos no Líbano ascende a 600. Os ataques aéreos israelíes do pasado mércores no Líbano causaron a morte de 33 nenos e deixaron 153 heridos, denunciou o Fondo da ONU para a Infancia. Sudán entra no seu cuarto ano de guerra con 12 millóns de desplazados. 3 anos despois do inicio do conflito en Sudán, os combates entre as Forzas Armadas de Sudán e o grupo rebelde Forzas de Apoio Rápido están desencadenando a crisis humanitaria máis devastadora do mundo. Máis devastadora do mundo, pero a altura debe estar xa a de Palestina, vale? O que pasa é que non a Palestina pois non lle interesan polo poder e influencia que ten Israel gracias a Estados Unidos no comercio mundial, vale? De feito vamos a ver unha noticia que mirei antes donde pois acusaba a España de ser hostil contra eles, pero non é ser hostil, simplemente é defender os dereitos humanos, vale? Eles é o que non entenden, que así como con simplemente defender os dereitos humanos que van na Carta da ONU, simplemente consideran que é ser hostiles, pero non é así, vale? Non é ser hostil, simplemente defender os dereitos humanos. Todo o demais, pois, poden dicir o que queiran, vale? Cando cumplan cos dereitos humanos, pois aí estarán no seu dereito de seguir exercendo esa política que respete esos dereitos, eses actos, vale? Que si entren dentro da Carta das Nacións Unidas, a ONU, etc, etc, vale? Mentres tanto, pois obviamente teñen que ir á cárcel os culpables que xa cometeron todos estos crimes. Todo o demais poden falar o que queiran, vale? O representante do Alto Comisionado das Nacións Unidas polos Refuxiados en Sudán, Marie-Hélène Berny, detallou que durante a guerra unha cuarta parte da poboación se ha visto desplazada. Hai uns 12 millóns de persoas desplazadas, 9 millóns son desplazados internos e ao rededor de 4 millóns encóntranse en países veciños, a maioría en Chad, Sudán do Sur e Egipto. As mulleres e as nenas encóntranse nunha situación de especial vulnerabilidade, xa que enfrentan o risco de sufrir violencia sexual incluso mentres huyen en busca dun lugar seguro. Que máis? Expertos acollen con satisfacción a Comisión da Verdade sobre a Guerra Civil e a dictadura franquista en España. Expertos independentes en dereitos humanos deron a benvida este venres a decisión das autoridades españolas de establecer unha comisión da verdade para investigar as violacións de dereitos humanos cometidas durante a Guerra Civil Española e a dictadura franquista. Está previsto que dita comisión elabore un informe final con conclusións e recomendacións para garantizar a reparación e prevenir a repetición. Pois simplemente vanse basar na información que se desclasificou este ano, pero este ano se falas, se escoita relatos de xente que ten contacto con persoas que si acudiron, si estuveron dentro de algún tipo de conversación sobre o que pasou ese día, pois
hai irregularidades, vale, incluso pois chégase a entender e chégase a dar por entendido que foi principalmente o rei Juan Carlos, vale, un dos principales organizadores do intento de golpe de estado, vale, simplemente por blanquear a súa posición, vale, por eso que obviamente xa se miraba pois que de dentro das institucións non iban a desclasificar ningún tipo de dato que blanqueara ou que levase a contraria as institucións, vale, é así, vale, non sorprende a ninguén pois que non haya ningún tipo de revelación que non se soubera, senón máis que ven a confirmar pois a teoría que xa estaba dita, vale. E nada, vamos co de Spanish Revolution. No es la primera vez, ni la segunda, es el tercer intento de desahucio. 3 veces viniendo a echarla de su casa. 3 veces teniendo que defender lo más básico, quedarse donde vive. Tengo un niño enfermo con doble personalidad y yo no me puedo irme a la calle. Ya está bien de bombo. Somos personas humanas. De nuevo Tita Mari, la vecina de Málaga con un hijo dependiente a su cargo. Dentro hay 10 personas. La puerta está barricada y la decisión es clara. Si quieren entrar, tendrán que tirar la puerta abajo. Lo de la Tita Mari no es solo su historia, es la de miles que se enfrentan a fondos buitre. Que yo no me he metido en ninguna casa de personas, me he metido de un banco buitre, por Dios, que nos están quitando las casas a los malagueños. Y también es un aviso de que hay una línea y cada vez más gente está decidiendo no cruzarla. Que viva la lucha por una vivienda digna. Claramente es lo triste, ¿vale? Es lo triste que son fondos buitre, ¿vale? Son fondos pues que se dedican a comprar la vivienda para especular con ella. Simplemente pues luego suben una barbaridad el precio de los alquileres o lo ponen a la venta a unos precios desorbitados y por supuesto subiendo por completo todos los precios por el camino, ¿vale? Por eso que es totalmente injusto lo que le pasa a esta gente, que viene un banco, le compra la casa y le sube el sueldo todo a un mucho más por encima de lo que cobra, o sea, el alquiler, y obviamente pues no puede pagarlo y acaban, lo que hacen es desahuciarlas y meter dentro inquilinos que sí paguen esa cuota que ellos exigen, y obviamente pues está totalmente desorbitado eso, ¿vale? Se llamaba Ritaj Rihan. Tenía 13 años y estaba en clase cuando la mataron, o lo que quedaba de una clase en Gaza, una tienda de campaña rodeada de destrucción donde niños y niñas intentan seguir aprendiendo en medio del horror. Y aún así, ni la precariedad más absoluta fue suficiente, ni ser una niña pequeña aprendiendo en una clase fue suficiente, porque un soldado del Estado sionista de Israel apuntó y disparó. No fue un bombardeo, no fue un daño colateral, no fue un error. Fue un disparo directo contra una niña de 13 años, en plena clase, delante de sus compañeros. Sus amigas no solo la vieron desangrarse, vieron cómo la muerte puede aparecer en cualquier momento, incluso cuando estás en clase aprendiendo. Esto es Gaza hoy. Israel convierte cada vida y cada espacio en un objetivo. Más de 71.000 personas asesinadas, miles de niños, hospitales atacados, periodistas silenciados, hogares destruidos. La humanidad hace tiempo que abandonó Israel, porque cuando apuntas a una niña de 13 años y aprietas el gatillo, no estás combatiendo a nadie, estás mostrando exactamente lo que eres. Pues esto es consecuencia pues de todo que fomenta, toda esa violencia que fomenta Israel desde dentro, ¿vale? Blanquea totalmente este tipo de actos o precisamente pues os avala, non hai ninguna consecuencia contra este tipo de actos que estamos a mirar, vale? Así que os soldados que entren e disparen a unha nena mentre está recibindo clase nunha tenda de campaña, que eso é moi grave, pois simplemente acaban sendo benvidas, vale? Non vai haber ninguén que lles leve a contraria, que lles diga que non van a saírse coa súa, van a matalo pois por o que eles crean, vale? Eles o que eles pensen que está ben. E non hai ninguén, dende a ONU debería tomarse cartas nisto,
porque obviamente dende o goberno de Israel non se fai caso que se está dicindo, vale? Precisamente son capaces de levar a contraria, pois, as institucións como poden ser a ONU, vale? Cando se lle está dicindo claramente que está infringindo todos os dereitos humanos e todos os dereitos que están recollidos no que se foi traballando durante anos coa paz de todos os países. É triste, pero é unha realidade moi dura, vale? ¿Queréis saber qué estaba pasando mientras Donald Trump jugaba a la guerra y lanzaba amenazas nucleares? Esto es lo que pasaba. Mientras hablaba de arrasar países enteros, más de 100 personas se subían a una barca de madera en Libia para intentar sobrevivir. 105 personas. Destino, Italia. Huyendo del hambre, de la guerra y del infierno. La barca volcó. Cuando una avioneta de Sea-Watch los avistó, ya no era una embarcación. Era un cementerio flotante. Solo 32 personas sobrevivieron. Más de 70 siguen desaparecidas. Y no. Esto no es una tragedia. Es una decisión política. Porque mientras Estados Unidos amenaza con nuevas guerras, Europa sigue financiando y coordinando devoluciones a Libia, un país donde las personas migrantes son torturadas, esclavizadas y violadas. Lo sabían, lo saben. No es un accidente, es el sistema, un sistema que deja morir en el mar para que nadie llegue, un sistema que convierte fronteras en fosas comunes. Y mientras tanto nos distraen con espectáculos de poder. Pero la verdadera guerra está aquí y no queremos mirar. Guerra contra personas pobres, contra personas que huyen, contra personas que no importan, contra los nadie. Este é outro caso a tratar, vale? É un problema, precisamente esta xente escapa dun réximen, vale? Dun réximen ou dunhas políticas na súa terra onde naceron, que os maltrata, vale? E que fai imposible a convivencia e vivir alá. Entonces o que fan é escapar, vale? Escapan. Está totalmente justificado. A Unión Europea non ten ningún tipo de política pois que protexa a esta xente, vale? Que escape. Xa non só que protexa a esta xente que escape, senón que protexa a esta xente na súa terra, vale? Que pois procure instaurar pois un método político, vale? Que se centre precisamente nos tratados da ONU, nos dereitos humanos, etc. E que obviamente fomente pois uns dereitos mínimos, vale? O acceso a comida, o acceso a auga, a teito, etc. Pero hai países pois que este tipo de políticas non as respetan, non é o que teñen pensado, eso simplemente se basa en que algúns son uns poucos, pois consigan ter moito e os outros vivan pois na absoluta pobreza, vale? Porque xa eu moitas veces xa considero que ser de clase obreira no primer mundo é considerado pobreza, vale? Por la dificultade de chegar a fin de mes, pois isto xa roza uns límites pois que non deberían existir, vale? Por lo tanto, xa roza uns límites no que o respeto pois xa non é ideología, por lo tanto, pois isto é outro paso, vale? Aquí habría que intervir neste tipo de casos, vale? Por parte das institucións internacionais. E ese tipo de cousas pois é máis triste, vale? Porque o que non entende a Unión Europea é que se toma medidas contra este tipo de situacións, toma man contra este tipo de situacións nesas zonas, esta xente vai deixar de vir a Unión Europea, porque obviamente o racismo está aí, vale? Non os queren aquí. Pero lonxe de non querelos aquí, a situación na súa terra fai que teñen que tomar este tipo de decisións, vale? Ao final, pois, miramos cales son as consecuencias de todo isto, vale? As consecuencias de todo isto, pois, é precisamente un sistema económico que o devasta todo, vale? E que precisamente, pois, premia moitas veces a unha saúde mental nefasta e debilitada, vale? Eso sempre vai ser así. Porque o sistema económico actual non ten conciencia de si mesmo, vale? Non sabe dicir cando parar, se supera o poder ou a responsabilidade que ten el mesmo, pois obviamente tomaría decisións, vale? Para eso están as leis, os dereitos humanos, os dereitos laborais, etc. Que son os que marcan pois un pouco o camiño, vale? Pero lonxe de que eso sirva para algo, despois están as políticas, vale? As políticas e as novas leis e os partidos políticos que defenden certas políticas. Por lo tanto, sempre é moito mellor deixar
a xente que defende os dereitos laborais que a xente que pretende esclavizar pois cada vez máis, como miramos, por exemplo, o Partido Popular en Galicia, vale? Entón, unha das principais un dos principais problemas de todo isto pois é precisamente que non hai ninguén dándolle voltas dentro dos que máis mandan, vale? O sea, dos que teñen os poderes, o poder que pode frear ou que pode dicir isto así, isto non. Dentro do goberno non hai ninguén pensando pois que obviamente non é normal que a clase traballadora pois non chegue a fin de mes, vale? Obviamente non é normal pois que se consintan certas cousas de cara a política exterior. Arreglando as cousas de cara a política exterior, o único que vamos a facer é mellorar as relacións exteriores, vale? As relacións para co exterior, porque obviamente vai haber moita máis riqueza nese sitio, tanto para os cidadáns como despois de cara ao comercio internacional, cousa que agora non, vale? Agora o que teñen que facer é salir fora para buscar pois outro tipo de tal. Por lo tanto, lonxe de arranxar as cousas, as empeoras o doble, vale? Por iso que non facer nada cando hai un problema, o único que fai é facer que ese problema se vaya facendo cada vez máis grande, vale? Eso é así. E nada, vamos a deixar isto por aquí como conclusión, porque xa, bueno, mañán temos un especial e podemos dedicalo, se queredes, pois ao racismo. O racismo que está bueno, pois o racismo. Quería facer un dedicado á política, pero pareceme que é importante tamén, algo que está pendente e que así podemos deixalo dito, pois o racismo, vale? É un dos puntos pois máis importantes, é unha cousa que marca e fai que se tomen moitas decisións en contra do bienestar e dos beneficios de certas poblacións, vale? Precisamente porque a xente no norte global non lle importa a xente do sur global, vale? Eso é así, o racismo está metido nas institucións e é sistemático, o que non importe o que pase alá, vale? Nin a xente, nin os nenos, nin nada. Vale, vamos co seguinte vídeo. Enriquece a alguien. Siempre, no es un efecto colateral, es el objetivo, porque mientras caen bombas, hay quienes están haciendo números. Durante la guerra de Trump contra Irán, los jefes de las petroleras vendieron acciones por $1.400 millones. Sí, 1.400 millones. Chevron, ConocoPhillips, Baker Hughes son los especuladores de la muerte. Los ejecutivos de Chevron, ConocoPhillips, Diamondback Energy y otras compañías de petróleo y gas vendieron en conjunto $1.400 millones en acciones. Solo el CEO de Chevron vendió 104 millones, el mayor nivel de ventas en 15 años. Y no es casualidad, porque cuando estalla una guerra, el precio del petróleo sube, y cuando el petróleo sube, ellos ganan. Pura especulación manchada de sangre, pero tú no. Según los datos, la guerra ya ha costado entre 104.200 y 111.600 millones de dólares a consumidores y empresas estadounidenses. Sus ciudadanas y ciudadanos, 8.400 millones extra en gasolina en un mes. Esto tiene nombre: transferencia de riqueza, de la gente a una élite. Cobran y se van. Y lo peor no es eso, porque los mismos que ganan con la guerra son los que luego financian campañas como la de Trump, presionan gobiernos y bloquean cualquier cambio para mantener el negocio. Y aquí está la clave: la guerra no es un accidente, es una oportunidad para unos pocos. Bueno, plantease unha realidade que é totalmente cruda, vale? Canto máis suba o petróleo, pois máis gañan eles. Aínda que pareza que o petróleo sube acorde aos problemas que hai, a que non hai ninguén ganando, pois eles obviamente ganan, vale? É unha forma de transmitir a riqueza precisamente dos máis pobres aos máis ricos. Obviamente, o que acaba de dicir o deixa ben claro, e non hai que aportarlle nada máis, sinceramente, porque plantease unha realidade que é totalmente... La situación en los hospitales es apocalíptica. Lo dice Alejandra Salvat, delegada de la Cruz Roja en Líbano. Debido a la cantidad de cuerpos sin vida que estamos recibiendo, han tenido que instalar unidades de refrigeración adicionales porque las morgues están totalmente completas. Los ataques además se produjeron simultáneos en menos de 10 minutos y la logística de poder acceder a esos sitios que habían sido bombardeados era muy complicada. Esto es lo que significa hoy, en la práctica, ser un país vecino del Estado sionista de Israel en medio de una escalada militar constante.
vidas truncadas, infraestructuras colapsadas y presión humanitaria que supera cualquier capacidad de respuesta. Pero para entender por qué ocurre esto, es importante detenerse en un concepto que durante años fue tratado como una idea marginal o incluso conspirativa: el llamado Gran Israel. Se trata de una visión política y territorial que defiende la expansión de este Estado genocida más allá de sus fronteras actuales, incorporando territorios que van desde zonas ocupadas de Palestina hasta regiones de países vecinos, basándose en argumentos sesgados históricos, religiosos y estratégicos. Durante mucho tiempo, esta idea se mantenía en los márgenes del debate público, asociada a sectores más radicales y sin un respaldo explícito desde posiciones de poder institucional. Sin embargo, en los últimos años, esa frontera se ha ido difuminando. Y ya no estamos hablando solo de teorías o discursos periféricos, sino de declaraciones públicas por parte de miembros del propio gobierno israelí, como el ministro Bezalel Smotrich, por ejemplo. Y es ahí donde encaja lo que está ocurriendo en lugares como Líbano, Gaza o Cisjordania. No son hechos aislados ni episodios desconectados, sino partes de una dinámica más amplia que combina estrategia militar, presión territorial y una determinada visión política del futuro de la región. Y ante todo esto, la cuestión que queda en el aire no es solo qué está pasando, porque eso ya empieza a estar claro. La pregunta, cada vez más urgente, es ¿cómo vamos a pararlo? Pois este é un dos principais motivos, vale, polos que precisamente nese tipo de acordos de paz ou de tregua de 2 semanas que poida levar a cabo Estados Unidos, por os que se entende ou xa se sobreentende que obviamente Israel non vai a ceder o Líbano, non vai a ceder, porque ten un plan, vale, ten unha teoría, ten uns proxectos nos que él necesita conquistar, vale? O que non se dá conta, pois é que precisamente en pleno siglo XXI, tal como está estruturado todo, pois non fai falta recurrir á violencia, vale? E sobre todo mirando, pois, todo tipo de tratados comerciais que ten Israel, todo o apoio que ten por parte da comunidade mundial, vale? Por eso que o que está a facer pois non ten absolutamente ningún sentido, vale? Está totalmente fora de sí, é un despropósito, é totalmente, absoluto e totalmente, pois, un despropósito. Precisamente a pregunta é esa, vale? Xa non é como van a facer para paralo, senón que teñen pensado as institucións de cara a eso, vale? Porque simplemente parece que o que están facendo é sinalando, vale? E visibilizando todo isto, pero visibilizando, señalando non se vai a conseguir facer nada, vale? Obviamente hai que tomar medidas e hai que parar todo isto xa. Eso. Eu creo que, ou polo menos, como van a facer para paralo, pois simplemente con sancións económicas por parte de todos os países, pois valdría, vale? Obviamente se ve moi reducida a súa capacidade económica, pero despois tamén pensar que son as institucións as que teñen que actuar, vale? Por lo tanto, se teñen pensado actuar. A verdadeira pregunta que eu creo que é máis importante, vale? Cal é como teñen pensado eles actuar. O goberno rechaza a acusación insidiosa de antisemitismo por parte de Israel. Bueno, pois Israel, eso mismo digo, vale. O partido Justicia Europa denuncia a Netanyahu ante a Audiencia Nacional pola detención do militar español en Líbano, pero Israel acusa de antisemitismo a España pola elección de Netanyahu no Burgo para a súa quema de Judas de 2026. Pero xa non só iso, senón por todo o que leva a cabo, vale? Pero precisamente son este tipo de cousas, son os seus actos os que fan e os que falan, vale? Se respetase os dereitos humanos e fose pro de dereitos humanos e estivese defendendo os dereitos humanos en todo momento, ninguén lle diría nada, vale? Sería todo o contrario. Se promovese asociacións como a ONU e todo eso para levar a cabo todos os dereitos humanos, pois sería así, pero está levando a cabo un xenocidio, está impedindo que entre a axuda humanitaria nun país
e todo o que se queixe e diga que eso non sae do dereito constitucional, pois o acusa, vale? Por lo tanto, pois o que non se dá conta é que os seus actos levan avisando dende todas as institucións dicendo que é un xenocidio, todo eso, el se queixa de antisemitismo. O que non se dá conta de que son os seus actos os que fan que ao final as consecuencias destes sean isto, vale? As consecuencias, obviamente, dos seus actos son que está denunciado a Corte Penal Internacional, vale? Estados Unidos e Irán concluyen con optimismo a primeira fase das súas negociacións coa mediación de Pakistán. Netanyahu asegura que buscan un verdadeiro acordo de paz co Líbano que perdure sen xeracións. Sí, incluindo pois esa ampliación de fronteiras por parte de Israel, vale? Eles van a decir, pois nos levamos estas terras, vos o aceptades e despois nos podemos levar moi ben durante xeracións, vale? Pero polo camiño pois ten que matar a cantos civiles e canto tal como mirábamos que colapsan os servicios sanitarios que non están preparados, vale? Para todo eso. Consultas que se retrasan e rehabilitación que non chega cando a Xunta é culpable da duración das baixas laborais. Pois unha das cousas, o sea, o que ven dicindo isto é que precisamente a falta de inversión por parte da Xunta en sanidade moitas veces dificulta moito a rehabilitación e as consultas médicas, vale? Por lo tanto que lonxe de ser os culpables as víctimas, vale? Que obviamente non poden ir a traballar nesas condicións, pois é todo o contrario. 8 de cada 10 parlamentarios españois ocultan as súas reunións, incluídos os diputados galegos no Congreso. 5 anos despois de que as Cortes aprobaran un código ético de obligado cumprimento, a gran maioría de diputados e senadores segue sen publicar nas súas webs institucionais con quen se reúnen o marxen da actividade parlamentaria. O órgano encargado de vixilar estas conductas lanza por quinta vez consecutiva a mesma advertencia. A opacidade parlamentaria en España non dá señais de remitir, segundo o último informe da Oficina do Conflito de Intereses das Cortes Xerais. Con datos cerrados a 31 de decembro de 2025, o 80% dos diputados e senadores incumple a obligación de publicar as súas axendas completas nas webs do Congreso e o Senado. Só un de cada 5 parlamentarios inclúen nesas axendas algo máis que a actividade puramente interna das cámaras como plenos ou comisións, e prácticamente ningún resiste os seus encontros con grupos de presión ou lobbies, pese a que o Código da Conducta das Cortes, aprobado en outubro de 2020, obligalles expresamente a facelo. As informacións difundidas nas últimas horas insisten nunha idea central. O Frente Polisario mantén o seu rechazo a que o plan de autonomía marroquí se convirta na única base de solución do conflicto, defendendo que calquera salida debe permitir ao pobo saharaui exercer o seu dereito de autodeterminación. Pois eso é o principal, vale? Porque é un territorio pendente de descolonización, así foi dictado e así é dictado polas normas internacionais, vale? Non pinta nada aí Marruecos e obviamente o que non pode ser e que este pueblo leve tanto tempo frenando, vale? Frenado precisamente por culpa de Marruecos e que non poda seguir adiante, vale? Con este lastre, vale? Que aínda por riba impidelles desarrollarse como deberán, vale? Un neno e un xoven resultaron heridos e o ganado foi roubado nun ataque de colonos. Bueno, pois denúnciase precisamente eso, vale? Que os colonos están perpetrando crímenes tamén e non hai consecuencias para eles, vale? Todo está permitido sempre cando sexa contra os palestinos. Ocupación asalta varias aldeas ao noreste de Ramala, dentro do corazón da cidade bella de Hebrón, Jabón, Labna, Abu Turki, color da firmeza. O presidente no mensaxe de Pascua: estamos comprometidos coa esperanza, os nosos dereitos lexítimos
nosa ocupación e somos importantes para cambiar os estatutos históricos dos lugares sagrados. Netanyahu, a guerra contra Irán non ha terminado e máis obxectivos se abordarán máis adiante, pois está claro que teñen algún tipo de interés, vale? Non están contentos con todo isto. Un xoven foi asesinado a tiros por colonos ao oeste de Ramallah. Informe de debaixo dos escombros da fachada da Esperanza. Diseñador de Gaza revive o proxecto a pesar da guerra. Un tropiezo más en la ya desgastada relación entre los gobiernos de Netanyahu y Sánchez. Este viernes Tel Aviv ha decidido vetar a España de participar en el Centro de Coordinación Civil y Militar, un organismo creado en 2025 bajo tutela de Estados Unidos y con la participación de una veintena de países que monitorean el fragilísimo alto al fuego en Gaza y gestiona la entrada de ayuda humanitaria en la franja. Tras el anuncio del Ministerio de Exteriores de Israel, que justifica su decisión por la obsesión anti-israelí del gobierno de Pedro Sánchez, palabras textuales, quien ha ido un paso más allá es el primer ministro israelí. En un videomensaje, Benjamín Netanyahu ha acusado a España de atacar al país hebreo y de difamar a los soldados israelíes, a quienes califica como los más morales del mundo. Netanyahu ha hecho alusión de manera implícita a la prohibición de que los aviones de Estados Unidos usen las bases militares o el espacio aéreo español para operaciones relacionadas con la ofensiva en Irán, y ha insistido en que quien elige atacar a Israel, según dice el primer ministro hebreo, en lugar de a regímenes terroristas, no podrá ser parte del futuro de la región. Califica la postura de España, contraria a la ofensiva en Irán y en Gaza, de guerra diplomática contra Tel Aviv. Este nuevo encontronazo llega un día después de que España anunciara la reapertura de su embajada en Teherán al confirmarse el cese al fuego, una decisión que el ministro de Exteriores israelí Gideon Sa'ar calificó de eterna desgracia. Pedro Sánchez, que inauguraba un foro europeo en Barcelona, hoy ha insistido en que la Unión Europea debería, por coherencia, suspender el acuerdo de asociación con Israel por violar el derecho internacional humanitario. Y por su parte, la vicepresidenta segunda española, Yolanda Díaz, ha respondido al anuncio de Netanyahu afirmando que la hostilidad es justificada si es contra criminales de guerra y genocidas. Sigue sin ser hostilidad, ¿vale? Sigue sin ser... Obviamente se están tomando una serie de medidas acorde a lo que defienden los derechos humanos, pero no es hostilidad, ¿vale? Pasa que obviamente pues ellos se piensan que todo lo que vaya en su contra pues es hostilidad, pero no, simplemente pues es defender los derechos humanos, ¿vale? Todo aquel que defiende los derechos humanos pues acaba como acaba, ¿vale? Acaba perdiendo pues todo ese apoyo de países del derecho internacional. Pues ahora mismo Netanyahu debería estar en la cárcel, el gobierno de Netanyahu igual, sobre todo todos aquellos que aprobaron pues esa ley, todos aquellos que dieron el sí a aprobar esa ley de pena de muerte, ¿vale? Para los palestinos. Y obviamente pues todo lo demás no se sabe, ¿vale? Lo que no entienden ellos es precisamente que no tienen autoridad y que no pueden estar haciendo lo que están haciendo como quieren, ¿vale? Ahora, por eso la pregunta, la verdadera pregunta es ¿cuándo se va a hacer algo y qué se va a hacer, ¿no? Intercambio de 175 prisioneiros entre Rusia e Ucrania durante a Pascua. Funcionarios estadounidenses e iraníes reúnense cara a cara nas conversacións do alto lume de Islamabad. O Suiz dixo que reconsiderara as implicacións de seguridade nacional de deter o salón de baile da Casa Blanca. Un xuez federal debe reconsiderar as posibles implicacións para a seguridade nacional de deter a construción do salón do presidente Donald Trump, según un tribunal que dictaminou o sábado. O panel de 3 xuíces de Estados Unidos, Tribunal de Apelacións do Circuito do Distrito de Columbia, dixo que non tiña suficiente información para decidir canto do proxecto pode suspenderse sen poñer en peligro a seguridade do presidente, súa familia e o personal da Casa Blanca. O caso foi devolto ao xuíz de primeira instancia, que nun fallo do de prohibiu o traballo de procedementos sen aprobación do Congreso, pero suspendeu a execución desa orden durante 14 días. O Tribunal de Apelacións estendeu eso por 3 días ata o 17 de abril para permitir que a administración Trump busque unha revisión da Corte Suprema. Uruguai, un proxecto de lei propón tipificar como delito o suicidio feminicida inducido ou determinado por violencia de xénero ou sexual. A diputada María Inés Ovaldía
cree que pode ser preventivo está tipificado en varios países de Latinoamérica. A Comunidade de Madrid denega a beca de comedor ás fillas orfas dunha muller asesinada por violencia machista en Vilaverde. Estas nenas están nunha situación vulnerable e xa foron desahuciadas xuntos a súa avoa en Neneiro. Hai mulleres que viaxan en alerta constante. Un grosso de mulleres elixen o bus pola noite porque se sinten máis protegidas pola figura da persoa que conduce. Explica Merichel Toribio, 7 anos, o volante do autobús nocturno. Hoxe estrénase A boa filla, dirixida por Xulia de Paz, unha película que mira a violencia machista dende os ollos dunha nena menor. Condeado por violar a unha menor de 15 anos en Pamplona e nos Sanfermíns de 2023. A que amenazou cunha navalla, ambos convivían nun centro de menores, aínda que o agresor era maior de idade. Isto só liramos onte e esos son, pois, as noticias que hai hoxe, vale? Vamos a deixar aquí o vídeo 12. As noticias, xa máis ou menos repasamos a actualidade, xa fixemos reflexións, vale? Xa miramos, como sempre, pois os vídeos de Spanish Revolution, pois que nos ponen en contexto de todo o que está a pasar, pois todo ese contexto, vale? Que hai que coller e polo que hai que mirar estas cousas a hora de saber, pois, analizalas e saber que está pasando e como, vale? E por que moitas veces. Porque obviamente os cartos, o precio do petróleo, todo eso, pois obviamente hai a quen lle beneficia. E nada, por hoxe vamos a deixalo aí, vale? Importante incidir na educación feminista, vale? Na educación no respeto, e non sucumbir nunca, pois, precisamente a eso, vale? As faltas de respeto, etcétera, etcétera. Educar sobre todo niso, vale? En saber de que la opoñerse, en ensinar os rapaces a poder identificar as violencias machistas e opoñerse a elas, denuncialo e facer política precisamente no seu entorno, xa dende pequenos, para que precisamente xa dende pequenos o propio neno sexa capaz de visibilizar que non está ben, vale? Visto dende un neno, pois obviamente é moi importante. E tamén eso, vale? Pois unha asignatura en conxunto cos nenos da clase no que se imparta pois toda esa violencia machista, todo eso que axuda a visibilizar exposicións de casos, etcétera, etcétera, vale? A min eso pareceme moi importante, son cousas que salvan vidas. E nada, o deixamos aquí por hoxe, mañán toca especial e farémolo pois no racismo, vale? Vamos a mirar un par de datos, vamos a mirar e analizaremos, por suposto, o contexto do racismo, as consecuencias que ten e todo iso, vale? Así que nada, vémonos mañán, que pasedes bo fin de semana, vale? Chao.